Ola, imos ver os formularios en Access. Crear un formulario é un proceso moi sinxelo, moi rápido. Crear, vamos a utilizar sempre o asistente para formularios. Asistente para formularios. En primeiro lugar, temos que dicirlle a Access de que táboa queremos crear o formulario. Aquí temos estas tabuas, artículos, clientes, pedidos. Eu vou crear un formulario para a táboa clientes. Así que escollo a táboa clientes. A continuación teño que decirlle que campos quero que aparezcan no formulario. Vou decir que todos nesta doble flecha. Meto todos os campos da táboa clientes queros na táboa formularios, na táboa formulario, no formulario de clientes. Siguiente e finalizar. Aquí poño o nome do formulario clientes, me vale, deixo clientes ou poño formulario clientes ou formulario de alta de clientes, o que queira, deixo clientes, finalizar. Bueno, xa o teño aquí. E que é o formulario que estou vendo aquí? No formulario clientes, que está asociado á táboa clientes, están todos os rexistros que hai na táboa clientes, pero nunha vista diferente, unha vista máis atractiva e que ademais é máis utilizada para introducir os datos. A ver, se eu entro na tabla clientes, eu teño aquí 10 clientes dados de alta. Se quero dar de alta un novo cliente, metería aquí. Metería aí o seu código 430.0011, o nome, o enderezo, vale? Cada cliente que teño ocupa un rexistro, unha fila. Bueno, o formulario de clientes vai a ter estes mesmos 10 clientes, pero en lugar de velos neste formato, vamos a ver unha ficha de cada cliente. Estou no formulario de clientes. Este era o primeiro que estaba na tabla. X y Z, o 430.001. Aí teño a tabla, este X y Z. Todos os datos teños aquí, nesta ficha. Se quero ver os datos do segundo cliente, da 430.002, veño aquí abaixo e doulle a flechiña para diante. E se quero ver o seguinte, flechiña, flechiña, flechiña. Vale, fago clic aí abaixo. Se quero ir atrás, ben, todos os clientes que teño creados na tabla clientes tamén os teño no formulario. Todos os clientes que creen no formulario tamén se me van a crear na tabla clientes. Eu podo crear, podo encher a tabla clientes de dúas maneiras. Ou aquí, fila a fila, ou aquí, no formulario, dicíndolle, se me sitúo no último, o 10, este último, o 10, se lle dou a flechiña para diante, me va a crear un novo rexistro, 11, en blanco. Ou directamente dou aquí a nuevo registro vacío e me creará un décimo. Entón, agora eu, se aquí creo o 0011 e vou introducindo os datos, mima. Aquí, bueno, teria que modificar isto un pouco. Aquí teño un campo enorme para o teléfono. Pero, bueno, ahora o veremos. Entón, vou metendo os datos. Epa, me quedou un numerito. Espera. O desconto. Zona de ventas. Provincia. Aquí non teño nada. Isto foron probas que fomos facendo. Supoño que en algún vídeo tutorial contei como facer este campo provincia. Bueno, entón, isto que acaba de meter o cliente 11 me vai aparecer aquí na tabla clientes. Vale? Doulle aquí a botonciño de siguiente e me aparece un novo rexistro para seguir completando a tabla. Agora, a tabla clientes aparece aí o 11. Non aparece 11, por Dios. Bueno, como sabes, tiña aberta a tabla clientes,
Aínda non me fixo esa modificación, só teño que actualizala. Acabo de darlle a F11 para actualizala. Ou podería ter pechado e aberto outra vez a tabla clientes. Como estaba aberta, non me aparecía esa última modificación. Pero é pechar e abrir hasta este o que acabo de crear. E se creo un aquí, pois tamén me vai aparecer no formulario. Son a mesma cousa vista de dúas formas diferentes, vale? A tabla clientes e o formulario clientes son a mesma cousa vista de dúas formas diferentes. Ben, agora, volvamos ao formulario clientes. Aquí, hai cousas aquí que non me gustan. Por exemplo, o campo teléfono, isto é enorme para meter o teléfono, ese cuadro. Ben, se vamos a vista diseño, aí podemos facer modificacións. Ya, para empezar, vou a cambiar o tamaño do cadro de texto do campo teléfono. Fago máis pequeno. E o fax igual. Podo redimensionar, vale? Bueno, que máis podo facer? Mirade, o formulario está formado por tres partes. O encabezado, o formulario en sí e o P. Aquí neste momento o P non está visible. Se collo aquí abaixo, con esta doble flecha e arrastro, estou creando o P. Eu podo modificar o formato, como vexo o encabezado, como vexo o corpo, como vexo o P. De feito, por defecto, aquí arriba, vexo que ten un fondo azul. O fondo do corpo do formulario é blanco e do P tamén é blanco. Eu podo modificar eso. Simplemente, se pico aquí abaixo, se me habilita o formulario. Se pico aí arriba, se habilita o encabezado. Se pico aquí, pois o campo detalle, o que é o formulario en sí. E unha vez que eu teño seleccionado calquera desas partes, podo modificar, pois aquí para cambiar a cor de fondo do encabezado, pois vou a formato e aí teño relleno. E digo, pois cámbiame a cor a laranxiña. E aquí o P vou coller a mesma cor. Laranxiña. Bueno, xa que está aí. Perdón. E se quero cambiar o campo detalle de cor, pois tamén veño aquí e o modifico. Pois azulito. Ben, vamos a ver como queda. Vamos a vista diseño. Perdón, a vista formulario. E agora teño esas cores. Xa o teléfono xa o fixen máis pequerrecho e xa está. Hai cousas aquí agora que non me gustan. Teño estas distancias. O mellor está todo moi apelotonado e preferiría separar os campos, ou podería querer tamén pasar algún campo para este lado. Eu podo mover os distintos campos. Pero bueno, vamos por partes. Volvo á vista diseño. Isto que teño aquí, clientes, é o que se chama unha etiqueta. Se eu quero poñer un texto calquera por aquí arriba, por certo, se quero facer máis grande o encabezado, collo aí, no borde. Da mesma maneira que aquí podo facer máis grande o P, tamén podo facer máis grande, máis ancho todo o formulario, para ter máis espacio. Bueno, digo, isto de aí é unha etiqueta, que é un texto que quero poñer aí arriba. En vez de clientes, eu podo poñer o nome da miña empresa aí. E por aquí poñer formulario clientes. Bueno, podo cambiar, onde dice aí, clientes, digo, formulario clientes. Ben, podo modificar o ancho desta etiqueta para que me entre o formulario tal. Podo modificar en formato a fonte, podo modificar o tamaño, podo poñelo en negrita, en cursiva, subrayado, bueno, facer todos eses cambios que sabemos que podemos facer cos textos en todas as aplicacións de Office, vale? Se quero crear outra etiqueta para poñer aquí o nome da empresa, a donde teño que ir é a diseño e atención, etiqueta. Se paso o cursor por aquí, isto me dice cuadro de texto, non. Cuadro de texto, non. Non.
utilizamos etiqueta. Aí, etiqueta, veño aquí, e aí poño o nome da miña empresa, por exemplo. X, Y, Z, S.A. Vale, ese tamañito non me gusta. Pois nada, con ter seleccionada a etiqueta suficiente, vou a formato, metolle aí un tamaño máis grande, negrita, color verde oscuro, en fin, fago as modificacións que queira. Que non o quero aí, pois podo movelo se selecciono etiqueta, hablo arrastro e... Oipa, espera, aí, con la doble flecha esta. Arrastro e o coloco alá donde queira. Bueno, máis, podo meter o logo da miña empresa, unha imaxen. Entón, vou a diseño e aquí onde dice insertar imagen, pois pico aí e dou a examinar e vou a buscar unha imaxen que teña no meu ordenador. Pois, bueno, non teño ningunha preparada. A ver que hai por aquí. Concello do Vila García. Ala, pois xa está. Venga, pois metemos eso, púmbala. Aí, aí. Vale, así introducimos unha imaxe. E isto mismo que acabo de facer aquí, podo facelo aquí abaixo, ou por aquí, ou no campo detalle. Vale. Insertar etiquetas. Isto, a ver, vista formulario. Insertar etiquetas, modificar as etiquetas e insertar imaxes. Iso é o que fundamentalmente vamos a facer no encabezado e no P. Bueno, agora vamos a modificar o campo de detalle. Bueno, eu podo mover, para empezar, podo mover os distintos campos. O sea, isto é a etiqueta do campo cliente e este é o cadro de texto onde se mete os datos do cliente. Na vista, a isto lle chamamos etiqueta e este é o cadro de texto. Al que xa non los meteu cando creamos o formulario mediante o asistente. Aí non temos que facer nada, pero podemos cambiar tamaños e podemos mover. Vista diseño. A ver, eu vedes cando pico nun cadro de texto, cando pico nunha etiqueta, se me selecciona. Cando se me selecciona me aparece este botonciño no borde, este cuadradiño, e tamén me aparece este outro cuadradiño aquí, que é o que corresponde co cadro de texto. Ao seleccionar un cadro de texto se me selecciona tamén, bueno, non exactamente, pero, bueno, mirad, a ver, eu quero mover a dirección para aquí. Entón, pico ou na etiqueta ou no cuadro de texto, me dá igual. E despois, collo e no borde, en calquera parte do borde, seleccionado, pico e arrastro. Cando fago isto, ademais do cadro de texto, tamén me trae a etiqueta, me trae as dúas cousas. Pico aquí, collo o borde, un borde calquera, e o traio para aquí abaixo. Me va a traer todo. Etiqueta e campo de texto. Pero mellor a mí me interesa solo mover a etiqueta. Isto, e non mover o campo. Entón, nese caso, collería o cuadradiño. Se collo o cuadradiño ese que está aí no borde, e o coloco aquí, entón só me move a etiqueta. Da mesma maneira, se collo este cuadradiño que é o do cadro de texto e o movo, entón só me move o cuadro de texto. Si pillo o borde non o cuadradiño, sino o borde da etiqueta ou do cadro e o movo, vai todo xunto. Vale, bueno, máis. Quero cambiar o tipo de letra das etiquetas. Pico, pulso Shift, pico e vou picando. Así selecciono todo. Vale, están todas seleccionadas. Unha vez que están todas seleccionadas en formato, podo modificar o tamaño.
e podo modificar a cor do texto e poñela en negrita e en cursiva, vale? Selecciono todo, picando e despois con mayúsculas ir picando nas demais. E cos cadros de texto igual, selecciono un e despois vou picando e así selecciono todos. Por certo, se selecciono todos e agora collo e arrastro, movo todo. Ou tamén podo utilizar as flechas do teclado. Mira, estou movendo todos porque teño todos seleccionados. Bueno, os teño estes de aquí, estes cuadriños seleccionados, podo tamén cambiar a cor do texto, cursiva, bueno, en fin, modificamos. Sabimos como mover e como modificar. Ahora, hai algún detalle máis? Vale, isto formulario. Ben, teño estos separados. Digo, bueno, vamos a facer algo pois para reordenar un pouco tamén. Vou modificar algunha cousa para que estea. A ver, por exemplo, vou coller o código este de clientes e vou no poñer aquí. E este de población vou no poñer aquí. Vale, os teño así descolocaditos. E este fax vou no facer máis grande. Vale. Entón, volvo a vista diseño. Bueno, xa estaba en vista diseño. Entón, digo, os teño aí descolocados. Eu quero que todos estes campos estean perfectamente alineados á esquerda. Eu podería ir collendo un a un, collendo aquí o borde, o cuadradiño, e movelo para volver a colocalo a esta altura. Pero eso podo facer se selecciono todos e lle digo en organizar, alinear a la izquierda, se me van a alinear todos o que está máis á esquerda, que son estes de aquí, e van a quedar xa perfectamente alineados á esquerda. Xa están perfectamente alineados á esquerda. Si quero que todos sean do mismo tamaño, do mismo alto, xa os teño todos seleccionados, e digo tamaño, ajustar al más alto. Si ajusto al más alto se me va a ajustar a este de fax. Digo, ajustar al más ancho, no, al más estrecho. No, al más estrecho no. Al más corto, es corto. El de altura le chama corto. Alto y corto. Y después ancho y estreito. Entón digo, ajustar al más corto. Y todos collen o mismo alto. E se quero que todos sean do mismo tamaño, podo ajustalo o máis estreito ou ajustalo o máis ancho. Tamaño, ajustar al más ancho. Todos iguales. Bueno, agora vou facer outra cousa. Vou coller este último e vou no mover aquí para baixo. Hasta aí. Vale. Teño distintas distancias entre eles. Vou a seleccionar todo. Para seleccionar todo, tamén podo facer o seguinte. Pico aquí, arrastro e creo unha área de selección. ¿Ves? E así me selecciona todo. E ahora lle digo, alinear. Espera, no, tamaño y espacio. Tamaño y espacio. Igualar vertical. Igualar vertical significa que entre este primeiro e este último me va a crear os mismos espacios entre uns e outros. Igualar vertical. Ostras, que pasou? Igualar vertical, a ver, desfai. No es igualar vertical, a ver. Igualar horizontal, no, esto es igualar vertical. Es igualar vertical. A ver, alinear.
arriba, abajo, izquierda, derecha, la cuadrícula, no, es aquí. Igualar horizontal, disminuir, igualar vertical. Oh, debín darlle mal antes. Aí está, vedes? Entre o primeiro e o último, pois creou exactamente os mismos espacios. Bueno, bien, eso en cuanto ao formato. Agora vamos a ver outra cousa importante, que son os botóns de opción. Vamos allá. En diseño, bueno, espera, perdón, vamos a ver como nos quedou aí. Todo está igualadito, perfecto. Eu, si quero moverme entre os distintos rexistros, ver os distintos clientes, voulle dando a flechiña esta para diante. Si quero ir para atrás, doulle esta flechiña para atrás. Despois teño esta para ir ao último, esta de aquí abaixo para ir ao primeiro, e esta para crear un novo rexistro. Teño un rexistro en blanco para meter un novo cliente. Bueno, estes botonciños, pois vale, están aí abaixo, son cos que podo navegar a través dos formularios, pero en lugar de utilizar estes botóns, estes comandos, eu podería crear eu uns botóns por aquí, pois, máis vistosos e máis claros, máis intuitivos, que o usuario desta base de datos lle resulte máis fácil que aquí abaixo. Ben, entón podo crear botóns. Botóns que fagan o mismo que isto. Pa diante, pa atrás, vai o último, vai o primeiro, créame un novo rexistro. Vamos a crear botonciños aí abaixo. Entón, vamos a vista diseño. O botón é isto é o botón. Creo aquí o botón e se me abre un asistente. E dice, que queres facer con este botón? Dice, navegación con rexistro. Aí temos, ademais de buscar rexistro e buscar siguiente, pasamos, dice, ir al primero, ir al anterior, ir al siguiente, ir al último, que se corresponde cos botonciños eses que tiña aí abaixo. Entón digo, quero un botón que me mova o formulario cara adiante, que me vaya mostrando o rexistro seguinte, o seguinte cliente. Pois lle digo, ir al registro siguiente, que este botonciño me faga eso. Siguiente. Quero que no botón aí, no botón, aparezca eso. Registro siguiente, neste caso, mellor, cliente siguiente. Entón, marco texto e escribo texto. Este texto me va a aparecer aí. Sigo co formulario. Isto non o toco nunca e finalizar. E xa o teño aquí. Aí está un botonciño creado. Que fai este botón? Pois o que acabamos de pedirlle a Access, que me vaya o seguinte cliente. Estou no primeiro. Cliente siguiente. Vou picando e me vou movendo. En lugar de vir aquí abaixo, que fai o mismo. Este botonciño mismo. Bueno, eu podería crear outro botón da mesma maneira que me vaya para atrás. Vale? E faise exactamente igual, o que pasa que en lugar de decirlle ir al registro siguiente, diríamos ya a Access que o botón vaya ao registro anterior. Entón, pois mira, collo o botón, veño pa aquí, es navegación con registro, ir al registro anterior, siguiente, cliente anterior, siguiente, finalizar. Xa teño outro. Que fai isto? Cando pique aí, na vista formulario, me vai ir ao anterior. Este vai para diante, este vai para atrás. Bueno, venga, vamos a crear outro. Outro que diga, quero crear un novo cliente, teño que darlle aquí a nuevo registro vacío, a flechita solcete, para que me aparezca un registro en blanco. Bueno, pues volvo a vista diseño,
e digo, en este caso non está en navegación, aí non vemos nuevo registro, está aquí, operaciones con registro, que hai agregar nuevo registro, deshacer registro, duplicar, eliminar, guardar, imprimir, agregar nuevo registro. Texto, alta cliente, por exemplo, o novo cliente. Siguiente, finalizar. Vale, vamos a probarlo. Estou aquí, vendo os distintos clientes que teño e ahora digo, aí teño que crear un novo. Pois digo novo, xa está. Equivale a flechita solcete. Vale? Bueno, vou facer outra cousa agora. Vou crear outro formulario. Porque vou necesitar crear, crear, asistente para formularios, e vou a crear o da tabla pedidos. Tabla pedidos. Meto todos os registros. Siguiente, finalizar. Vale. Teño aquí o de tabla pedidos, que podería modificar ahora o formato e tal. Vale. Eu estou metendo un novo pedido. Na tabla pedidos tamén podería ter un botonciño que creara un novo pedido para que estivera en blanco. Vou a crear un novo pedido. Meto o número de pedido. Vou a meter o código de cliente e doume conta de que ese cliente non existe. Entón, que teño que facer? Ir a tabla clientes ou formulario clientes para crear o cliente antes de meter o pedido dese cliente. Entón, eu tería que vir aquí a clientes e dar de alta a clientes, ou vir aquí a clientes e dar de alta ao cliente. Bueno, vou crear un botonciño aquí para que xa non necesite vir aquí a esta parte de Access, sino que simplemente dándolle o botonciño abra o formulario de como se chama? O formulario de clientes. Vou a vista diseño, vou abrir aquí o P, que me gusta meter, porque os botóns non teñen por que estar no P, poden estar en calquera sitio, pero bueno. Ben, creo o botón aí no P, e en este caso é unha operación con formularios, porque eu o que quero facer é, cando estou aquí no formulario pedidos e quero dar de alta un novo cliente, darlle o botón que diga aquí, ir a clientes, e pin, se me abra o formulario de clientes. Así que isto é unha operación con formularios. Mirad, aquí temos abrir formulario, actualizar datos de formulario, aplicar filtro, bueno. Os que nos interesan a nos son abrir formulario, cerrar formulario. Podo ter un botonciño aí para pechar o formulario cando acabo de traballar con el. Vale? Entón, operación con formulario, abrir formulario. Que formulario quero abrir? O de clientes, para iso teño que telo creado previamente, vale? Teño que ter creados os formularios se quero despois navegar entre eles con botóns. Entón, quero que este botón, cando pique neste botón, me leve directamente ao formulario clientes. E entón, que quero que faga? Abrir el formulario, bien. Siguiente. Pois aí podo poñer clientes ou ir a clientes, abrir clientes. Abrir formulario clientes. Hai outra opción, en lugar de meter texto, eu prefiro sempre os textos, son imágenes. Que no botón son a imaxe. Pois aí a cariña dun cliente para abrir un... Eu que sei. Tería que ser unha imaxe que fora... que nos indicara moi claramente que fai o botón. Entón sempre mellor o texto. Siguiente, finalizar. Vale? Entón agora vou a vista tal. Estou aquí, estou no formulario pedidos. Vou a meter un novo pedido, así que digo, nuevo registro. Digo, pedido número 587. E vou a meter o código de cliente e resulta que ese cliente aínda non está dado de alta. Digo, ostras, non podo crear o pedido deste cliente porque aínda non o teño na tabla clientes. Entón, digo, abrir formulario clientes. E agora aquí digo, novo cliente. Bueno, xa me abriu nun novo registro. Non necesito darlle a novo cliente. E pum, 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 pum. Creo o chirimbolo. Aquí podería ter un botón que me levase a pedidos. Pico aí e vou a tabla ao formulario pedidos para crear o pedido. Neste caso, como non teño o botonciño, pois non me queda outra que vir aquí e abrir aquí a tabla pedidos. Xa podo continuar. Vale? Bueno, para rematar, clientes.
Estes botóns están moi feos e moi mal colocados. Vale, pois vamos á vista diseño, eu o selecciono, pico un, non, vou facer este co tamaño que quero, así, máis ou menos. Pico este e pico este. Vale. E ahora lles digo aquí, quero todos do mismo tamaño. Vou a organizar, tamaño y espacio, e digo ajustar al más ancho. E todos teñen o mismo ancho. Ajustar a tamaño y espacio, ajustar al más alto. E ahora todos son iguales de altos. Ademais, se os separo, se isto separo, pues, aí, bueno, vounos alinear tamén pola parte superior, para que estean perfectamente alineados. Pico nun, outro e outro, pulsando Shift, e digo alinear arriba. Xa están perfectamente alineados. E, ademais, en tamaño e espacio, ajustar esta distancia que hai que sean igual entre elas. De aquí a aquí, que me separe os botonciños coa mesma distancia entre todos. E iso es, en este caso, es igualar horizontal. Ahora teñen a mesma distancia. E me queda unha cousa máis. En formato, en estilos rápidos, pois escollo algún destes monos que hai por aquí. En verdito. E a cousa xa me queda máis. Vou a ver o formulario e aí están os botonciños perfectamente alineados, de igual tamaño e tal. Cliente siguiente me vou movendo, cliente anterior me vou movendo, novo cliente, podría ter aquí outro botón para abrir o formulario pedidos, en fin. Isto é todo cos formularios.